nesta segunda conexión, segundo bloque, dende a planta 17 deste edificio, pois seguimos tentando pulsar a realidade da nosa provincia, unha especie de radiografía. Sempre que se fai unha radiografía hai que falar necesariamente do aspecto económico, no que xogan os axentes propiamente económicos, como son, por exemplo, a Caixa de Aforros Provincial de Ourense. Señor Posada, bons días ou boas tardes, case. Benvido. Que tal, Alberto? Boas tardes. Agradezcolle ao presidente do Consello de Administración da Caixa de Aforros Provincial de Ourense o que se atope aquí, aínda que algo me dá, resulta-me difícil por unha razón, porque estamos na súa casa realmente. Non, a Caixa de Aforros fixo esta casa fai tempo, e aquí está a vosa disposición. Penso que o mellor plató que pode ter a televisión, desde logo, con esta comunicación, estando aquí no centro, no ombligo de Ourense. Señor Posada, esta é unha provincia con excesivo agrarismo, con excesiva dedicación ao sector primario, unha provincia que se caracteriza ademais pola carencia de industrias e que conta con numerosos problemas de comunicacións, con moi escasas comunicacións que a convirten un pouco nunha provincia pouco apetecible para a inversión. Neste contexto, con este marco, que papel pode xogar a Caixa de Aforros de Ourense? A Caixa de Aforros xoga o seu papel de dinamizadora da economía, quer dizer, de invertir o diñeiro que se capta aquí, que é unha provincia eminentemente excedentaria en recursos tanto económicos, diñeiro, que vai a outros lugares, como humanos, ou sea, a xente tamén emigra eminentemente de aquí. Por lo tanto, a súa responsabilidade é de dinamizar económicamente e usar os seus recursos humanos, empregándolos, dándolle emprego, traballo aquí na súa propia terra, e tamén fixar o diñeiro, que tamén é unha riqueza, é un esforzo acumulado de outras xeracións, e que debe ser fincado aquí, invertido aquí, para elevar o nivel de vida, ou facer maior riqueza xeral aquí. Don Xosé Posada, a Caixa de Aforros Provincial de Ourense xa xogou en tempos pasados, nas derradeiras décadas, un destacado papel na dotación de infraestructura na nosa provincia. Aí está o polígono industrial de San Cibrán das Viñas, pero ao mesmo tempo, agora, en este 1986, segue a Caixa aberta a novas iniciativas. Indudablemente, cada vez con máis responsabilidade, porque cada vez ten máis diñeiro e, polo tanto, ten que invertilo aquí. Está participando no INORDE, o Instituto de Desenrolo, que inicia a Diputación Provincial. Está participando, aproximándose cada vez máis e mellor os empresarios que teñan iniciativas a través da CEO, a través da Cámara de Comercio. Todas as institucións que queren facer algo nesta provincia teñen o fomento, o respaldo, a axuda da Caixa de Aforros, e ese é o desafío que temos, de que o noso diñeiro xerado aquí se empregue aquí para fomentar e crear riqueza aquí. Xa que vostede citou o INORDE, o Instituto Ourensán de Desenvolvemento, vamos decir que efectivamente a Caixa de Aforros Provincial de Ourense é socio promotor desta nova entidade de moi recente constitución. Unha entidade na que están tamén, por exemplo, a Cámara de Comercio, a Confederación de Empresarios e a propia Diputación Provincial. En que medida esta entidade, o Instituto Ourensán de Desenvolvemento, que está a punto de poñerse a andar xa nestas datas, en que medida pode colaborar en que esta provincia supere dunha vez por todas esa tradicional situación de subdesenvolvemento que vivimos desde fai moito tempo? O INORDE enténdese como un elemento de catalizador, ou sea, buscar os empresarios da fora que podan invertir aquí, e fomentar, incentivar, motivar a xente para que invirta aquí, para que cree riqueza, non só emprego, senón tamén riqueza en xeral, non? Entón, esa é a función do INORDE. Nós temos, feito unha labora de infraestructura de sempre, quer dizer, temos feito o polígono de San Ciprián de Viñas, temos fomentado e colaborado con os outros polígonos ou áreas industriais, e, en xeral, prestadolle diñeiro a todo o home que quere facer máis diñeiros con ese diñeiro. Quer dizer, todo home que quera facer algunha cousa ten sempre a boa aberta porta da Caixa de Aforros para colaborar e respaldar o seu traballo, a súa misión. Tamén as portas da Caixa de Aforros Provincial de Ourense están abertas, e esta é a pregunta, a eses sectores punta, a eses novos sectores con gran futuro, como pode ser, por exemplo, un sector punteiro. Falamos da moda, evidentemente, estamos en Ourense e temos que falar da moda para toda Galicia. Sí, claro, temos varios sectores que aquí en Ourense teñen un factor diferencial que podense vender. A moda, acadou aquí, acá ten unha gran resonancia, un gran futuro. Realmente temos diseñadores punteiros, pero tamén hai outros como pode ser a artesanía calquera delas, desde alimentaria,
pequenas cantidades de alimentos de alta calidade, como pode ser o viño, que tamén ten un factor importante nesta provincia, como pode ser as rocas ornamentais, podemos dizer a pizarra xa ten un volumen e pódese optimizar, pódese tamén empregar e usar cada vez máis o granito, ou sea, unha cantidad de outros recursos que podense dinamizar outros sectores e que, contando con empresarios de venda, fora vende aquí, axudados con o diñeiro da Caixa de Aforros, pois logo pode ser un novo pulo, un novo elemento dinamizador da nosa actividade económica. Elemento dinamizador tamén da propia vida cultural está sendo esta entidade que vostede preside a través da súa obra social con moitos proxectos que poderíamos citar moi brevemente, por exemplo, o do último traballo feito. Sí, a mellor obra social é prestar diñeiro e facelo crear diñeiro, pero todas a obra formas, cultural. A obra cultural pois, pode ser tamén de escola de secretarias, de sala de exposicións e biblioteca, un certamen cultural ou viaxes de pensionistas. Temos feito, realmente a Caixa de Aforros reinvirte na sociedade o diñeiro que consigue con a súa xestión. Por lo tanto, esa obra cultural é realmente importantísima. Moitas gracias, señor Posada, don Xosé Posada, por estar connosco, falando da Caixa de Aforros Provincial de Ourense, da primeira entidade financiera da nosa provincia, a entidade que capta maior número de recursos e, ademais, un dato significativo, xa que falamos do aspecto social da cuestión, a que máis reinvirte. Despois de agradecerlle a súa presencia, insistindo no meu atrevemento, porque estamos na súa casa, insisto, señor Posada, imos a música que xa antes era dunha magnífica cantautora como é Mar Puertas, agora é dun grupo de músicos, ourensáns. Eles son xóvenes pero profesionais, levan moitos anos en isto da música e fan, e isto é quizáis o máis importante, música de calidade. E, con todos vostedes, xa abuñallas.
Pois esta foi a presencia de Abuña Jazz. Eu non sei se o noso seguinte invitado lle gusta o jazz. Digo pola forma en que estaba seguindo o ritmo. Gústame a música en xeral, pero sobre todo jazz, e cando teño a oportunidade vou no escoitar, sobre todo en Madrid, que é onde teño máis ocasión de poder asistir a unha actuación tan bonita como esta que acabamos de ver. Antonio Rodríguez é o presidente do Partido Socialistas de Galicia, PSOE, e a propósito do jazz, xa que estamos neste tema, que opina vostede do papel da xuventude? Que futuro ten esta xuventude tantas veces desencantada ou desesperanzada respecto á vida política? Bueno, eu penso que efectivamente a xeneración actual está vivindo un momento, en xeral, un momento de crisis, de grandes transformacións sociales, e toca a esta xuventude ser capaz de precisamente non caer na frustración e xenerar novas alternativas a movida que se chama hoxe, que en algún sitio é máis conocida que en Ourense, quizá por falta de lanzamento, de promoción, pero que aquí tamén ten unha gran vitalidade e que en definitiva son os que van a compoñer un novo entramado social. Destas iniciativas eu creo que vai salir unha sociedade diferente, máis aberta, máis moderna e desde logo máis libre. Estamos tentando de recoller, e non solamente recoller, senón tamén amosar a realidade desta provincia de Ourense ao longo desta serie de programas, iso xa quedou dito con anterioridade. E Antonio Rodríguez é deputado no Congreso pola nosa provincia, deputado por terceira vez, porque a terceira legislatura consecutiva na que ocupa este posto pola nosa provincia. Como se ve dende Madrid, dende a capital, esta provincia? Bueno, Ourense é unha provincia que ten todas as características de ser unha provincia do interior con pouco nivel de desenrolo e, polo tanto, digamos, con máis que se pode dicir, é que é pouco coñecida. Últimamente, como consecuencia da existencia precisamente de sectores con certo dinamismo, sectores sociales, como pode ser na actividade industrial o sector textil moda, o sector de produción de viños de calidade, viños selectos, etc., empeza a sonar Ourense, inda que, repito, creo que a mellor definición é que é bastante descoñecida. En todos os casos fai falta ese impulsión definitivo para a nosa provincia, e en ese tema tamén estivo últimamente Antonio Rodríguez, porque ocupouse de xestionar diante da Administración do Estado a realización de un estudio socioeconómico para a nosa provincia. Supoño que eso será un primeiro paso para que definitivamente esta provincia pois acade unhas cotas de desenvolvemento, as cotas de desenvolvemento que se merece. E, bueno, en realidad eu sobre o estudio socioeconómico foi un intermediario que, porque a iniciativa partiu da Unión Xeral de Traballadores co apoio asociativo da Asociación Empresarial, da CEO, e, bueno, como parlamentario do Estado tuve a ocasión de facer un pouco unha presentación, digamos, para que a Administración Central fora sensible a este problema. Eu, a provincia de Ourense, teño unha visión dela que é unha provincia de contrastes, donde hai, por exemplo, no sector económico actividades de vanguardia, como poden ser estes que acabo de citar, xunto con todavía síntomas claros de tercermundismo, como pode ser o feito de que ainda o 45% dos domicilios familiares da provincia de Ourense non teñan auga corrente nas casas. Culturalmente é unha provincia onde se dan nombres selleiros como poden ser o de Otero Pedrallo, Vicente Risco, Florentino Cuevillas, un pobo moi amante das súas tradicións, como pode ser a festa dos magostos, mañá, a dos mallos, a dos carnavales, pero ao mesmo tempo subsiste un porcentaxe alto de analfabetismo funcional aínda. Políticamente é unha provincia que pasa do monolitismo dos primeiros anos da transición democrática do ano 77, encarnado por un hombre, unha empresa que logo se fragmenta e dá lugar a unha diversificación de partidos políticos con algunhas características e incluso pintorescas, como pode ser o feito de que existan partidos aquí que teñen únicamente ámbito provincial, o cual, digamos, na sociedade moderna pois é pouco entendible, para pasar, por exemplo, nas últimas eleccións xerales a un comportamento xa máis ou menos homoxéneo con respecto ao que o resto do Estado, con predominio, unha hexemonía de partidos de izquierda como que eu represento. Entón, neste momento, a provincia de Ourense está nunha situación de dar un salto adiante e de que esos sectores sociales, ese dinamismo que existe en determinados sectores da sociedade orensán, pois dé o impulso necesario para ese desenrolo do que van a remolque as institucións.
Entonces, o estudio socioeconómico, que ten xa unha financiación concedida, do que trata é de facer un análisis pormenorizado destes sectores que neste momento son punta e son xa claramente productivos, e outras posibilidades que existan, tipo balnearios, tipo agricultura de cara ao mercado común, pois teñan ese impulso que necesitan desde as institucións. Entón vais a facer ese estudio e como consecuencia dese estudio pois daráselle precisamente de cauce, desenrolo a estas actividades que poden sacar esta provincia da situación económica da que se atopa. Falta a segunda fase dese estudio que a posta en práctica con posterioridade despois para o que evidentemente necesitarán o apoio de todos os axentes sociais, a colaboración de todos os axentes sociais. Sí, isto vai exixir un tempo que é difícil medir, probablemente un ano, pero sobre todo que se vai aproximando, que é necesario aproximar ese dinamismo social que existe na sociedade ourensana, esa inquietude, estas movidas de xóvenes que teñen moitas cousas que dicir e moitas cousas que facer, pero que non encontran unha plataforma, un eco, e que non hai orientacións desde as institucións, porque ao fin e ao cabo non hai que olvidar que en Ourense políticamente e as institucións teñen unha función de liderazgo social, pois aínda estuveron gobernadas hasta recentemente por sectores conservadores no Axuntamento, na Diputación, e que fan unha política de inversións de carácter máis ben consuntivo que non de carácter de invertir en sectores productivos. Podemos ter unha provincia chea de carreteras con asfaltos, incluso as corredoiras, e sin embargo ser unha provincia pobre, empobrecida. E nós somos partidarios de precisamente impulsar estos sectores dinámicos para que podamos equipararnos aos índices do que son as provincias desenroladas de España. Ben, nós, pola nosa banda, tamén tentamos un pouco dinamizar en distintos aspectos esta provincia. A nosa contribución está aquí nesta experiencia de televisión en directo, en Televisión Española en Galicia, hoxe dende Ourense, gracias a Antonio Rodríguez, e voltamos á música xa nos minutos finales desta emisión. Música que nos chega novamente con Abuña Jazz.
E así con este son de Abuña Jazz, poñemos punto final, polo tanto, a esta primeira toma de contacto ca realidade da nosa provincia que continuará ao longo dos seguintes días desta semana en directo dende aquí, dende a planta 17 do edificio Torre de Ourense. Mañán estaremos de festa, falaremos do San Martiño, como non, falaremos dos magostos, evidentemente, e nos centraremos especialmente na gastronomía, sempre dentro do Telegalicia. Gracias e moi boas tardes dende Ourense.